Esperamos que sexa xa canto antes o remate da racha negativa de resultados que leva o equipo senior masculino do Balonmán Culleredo. Como xa saben, na pasada fin de semana perdía no seu enfrontamento contra o Reconquista de Vigo un rival directo por únicamente un gol de diferencia, 25-26 no partido disputado en Tarrío. Logo falamos do seguinte encontro que será en A Cañiza, pero antes imos a analizar como foi ese partido que se lles escapou aos xogadores culleredenses. Temos en comunicación telefónica e xa para que nos conte, para que nos analice como vai esta campaña ao técnico do equipo culleredense. Fernando Vázquez, que tal? Boas tardes. Moi boas tardes. Que tal? E bueno, esperamos que xa esta fin de semana remate definitivamente esa racha negativa. A verdade é que foi unha mágoa, non? A pasada fin de semana en Tarrío que non se quedaran os puntos en xogo aquí por ese únicamente gol de diferencia. Sí, bueno, levamos unhas semaniñas, un mes e medio aproximadamente no que nos enfrontamos a rivales evidentemente moi competitivos, que sí é verdade que bueno, que nos poden gañar, como si foi neste caso. Algún deles nos fomos quen de gañarles de sacar os 2 puntos na primeira volta. E bueno, tamén eran rivais os que, sobre todo na casa, si deberíamos, si poderíamos sacar esos 2 puntos en xogo, pero bueno, non estivemos o noso nivel. A verdade é que en algunhas fases de determinados partidos faltanos un poquinho máis de intensidade, que, bueno, a estas alturas de campeonato en esta primeira nacional xa é moi recurrente, non por parte nosa solo, sino por parte daqueles equipos que non se xogan moito xa na clasificación ni por arriba ni por abaixo, que non teñen opcións de xogar fase de ascenso ou que prácticamente están liberados do descenso. E, bueno, parece que estamos acusando un poquinho esa falta de intensidade, esa, non sei se podría decir, entre comillas, relaxación por ter os deberes feitos moitísimo antes. Pero, bueno, por outra parte, sí que eu lle transmito aos xogadores que hai que ser ambiciosos, sempre cando podemos conseguir unha todavía mellor clasificación esta tempada, que está a ser importante e histórica, pois temos que loitar por iso. Esta semana, sobre todo, entrenamos de maravilla, así que, bueno, entendo que les recolleron un poquinho ese razonamento e espero que no caso deste fin de semana na Cañiza, que además vai ser moi complicado porque les se xogan sair do descenso, están aí inmersos, polo tanto, o primeiro que temos que facer é igualar esa intensidade que a eles lle vai precisamente nas ausencias que teñen. Está claro, non? Que son partidos os que poderíamos denominar trampa, porque a priori, se miramos a clasificación, vemos que vai aí abaixo, como dicíamos antes, penúltimo a Cañiza, pero claro, son equipos, como ti nos comentas, que non poden xa tampouco deixar para máis adiante os deberes que teñen que gañar sí o sí si queren salvar a categoría. Sí, igual que nos pasou a nos en tempadas anteriores, que fixemos menos puntos na primeira volta. En cambio, cando chegaban estos partidos de segunda volta no que nos enfrentábamos a equipos que non se xogaban xa nada porque estaban nunha zona quente da clasificación e non perigaba nin o seu descenso, ni tiñan as opcións, como dixen antes, de xogar a fase de ascenso, pois eses equipos normalmente rebaixaban moitísimo a súa intensidade e nós con moitísima máis intensidade, moitísima máis actitude salvábamos os muebles e precisamente pois conseguíamos, como digo, tanto ano pasado como anterior, pois salvar a categoría. Este ano nós estamos no outro lado, digamos, da mesa, por sorte tamén, é verdade, pero bueno, sí que debemos de ambicionar moitísimo máis, sabendo que fai pouquiñas semanas estábamos a tiro de pedra dunha quinta praza que podía ser histórica, e bueno, agora o que tentaríamos é ir semana a semana para gañar os puntos en xogos, que ademais penso que nas 6 xornadas que quedan, pois temos moitas opcións de sacar a maioría dos partidos adiante, sobre todo os que son na casa, e bueno, vamos a este primeiro, a este da Cañiza, no que xa fomos quen de sacar os 2 puntos na primeira volta en Tarrío, a ver se conseguimos romper esta racha, e de algún modo tamén, inda que estemos moi lonxe dese descenso, bueno, virtualmente non periga, pois bueno, de alguna maneira sí que sería un premio que ao gañar este fin de semana, pois ese descenso xa estaría matemáticamente fora das posibilidades do Balonmán Culleredo neste caso. E de cara a ese partido que se vai a xogar o domingo ali no pabellón municipal de A Cañiza ás 12:30, o conxunto cullerdense non afronta con alguna baixa sensible?
Sí, bueno, ese foi tamén un hándicap, ¿no? Inda que eu penso que son partidos que anteriormente poderíamos loitar un poquinho máis e sacar adiante, si é verdade que temos un hándicap nese sentido, porque, bueno, sobre todo hubo na primeira parte do mes anterior, pois, bueno, tivemos baixas moi sensibles, quedámonos sin dous dos laterales esquerdos importantes, aínda que aí temos xente de sobra, pero bueno, sí que tanto a nivel de ataque como a nivel defensivo foron baixas que nos, sin ninguna dúbida, notamos. Bueno, para este partido temos tamén entre algodóns a 3 xogadores, un deles precisamente Alex Gómez, un deses laterales izquierdos para o cal a tempada xa rematou este ano por unha lesión no seu xeonllo. Bueno, vamos a tentar, como digo, cos efectivos que temos, que non son poucos, son de calidade, pois sacar este partido adiante e olvidarnos dos lesionados, tentar recuperalos para as semanas seguintes, porque, bueno, sabemos que tamén os demais equipos a estas alturas de tempada pues, tamén teñen as súas circunstancias en forma precisamente de baixas ou de lesións, así que, bueno, eso non pode ser de ningún modo unha disculpa, máxime despois do plantel que podeu completar este ano Balonmán Culleredo. Pues hay que ser optimistas de cara a ese partido que, como decíamos antes, se terá lugar o domingo por la mañana, ali en A Cañiza, sobre todo consolidar esa posición na zona media da tábua. Pois Fernando, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Moitísimas gracias a vos. Un saúdo, ata logo.